Aguasana, el gesto más sencillo para empezar a cuidarse. A mí me la recomendó el pediatra cuando nacieron mis hijos y desde entonces no compro otra. Aguasana se encuentra situada en una de las Bueno, bos días. Reiniciamos a sesión e permítame que, en primeiro lugar, saúde aos invitados da tribuna e especialmente tamén aos alumnos de primeiro de bacharelato do centro de Melide, que hoxe visitan o Parlamento, e tamén aos seus profesores. Benvidos ao Parlamento. E agora continuamos co punto quinto da orde do día, preguntas por resposta oral do presidente da Xunta. Comezamos coa pregunta de don Armando Ojea, portavoz do Grupo Parlamentario Mixto. Cando queira. Gracias, presidente. Bos días, señorías. Bos días a todas as persoas que siguen o pleno. Bos días, presidente da Xunta. Gracias por a súa presencia. Voulle plantexar a pregunta primeiro nos termos estrictos nos que foi registrada e logo comento un pouco para facela máis comprensible para todos cal é o fondo do asunto. A pregunta é: ten pensado falar con emprendedores de orixe ourensá residentes en México para animalos a impulsar proxectos que pechen o ciclo productivo en industrias extractivas de minerais estratégicos na provincia de Ourense? Para contextualizar a pregunta, lembrolle que, como seguramente sabe, están en proxecto diferentes posibilidades de implantación de minas en diferentes partes de Galicia, pero en concreto na provincia de Ourense, unha da que se fala moitos estes días é unha posible mina para extraer litio na zona de Doade, no concello ourensán de Beariz. De momento estánse solamente facendo estudios acerca da súa viabilidade, pero existe certa probabilidade de que termine implantándose, superados lóxicamente as cuestións medioambientais, etc. E se non é esa, seguramente no futuro trataránse de explotar outras. Entonces, unha crítica que se fai moitas veces, eu entendo moi justificada, é que na nosa autonomía galega implántanse moitas empresas que teñen naturaleza puramente extractiva dos nosos recursos minerais, tamén de outros, pero ahora falamos dos minerais, pero que despois esos produtos van pechar o ciclo productivo a outras partes de España ou a outras partes de Europa, para fabricar os componentes que precisan desa clase de minerais, pero xeneran emprego e xeneran riqueza neses outros lugares. E aquí solamente nos queda esas extraccións que moitos califican tamén con certa parte de razón de expolio. A cuestión é que desa zona concreta da que estamos falando son originarios grandes empresarios residentes, moitos deles en México, en Panamá, non fai falta que digan nomes propios porque seguro que os coñecen todos vostedes e son coñecidos a nivel mundial mesmo. Eses empresarios residentes habitualmente en México, e que veñen moitas veces pasar as súas vacacións ao lugar de origen das súas familias, teñen unha enorme capacidade inversora, están entre as capacidades inversoras máis altas do mundo. E ao mellor a eles non se lles ocurre ou fará falta recordarlles ou plantexarles a posibilidade de que, tendo en conta que esas empresas que van a procesar eses importantes materiais no presente e no futuro, dada a súa necesidade para a fabricación dos instrumentos das novas tecnoloxías, cabe a posibilidade de que eles invirtan, como digo, están entre os maiores de capacidade inversora do mundo, invirtan no que é no seu lugar de origen familiar e que implanten esas empresas de transformadoras de eses recursos minerais, xenerando o emprego e a riqueza pertinente na construción de baterías, etcétera, esa toda clase de instrumentos e de obxectos que precisan desa clase de minerais.
Eu penso que a Xunta de Galicia debería facer un esforzo, contactar, constame que xa mantén contactos habitualmente cos empresarios no exterior por este e por outros motivos, mesmo teñen certos plans de que retornen eses galegos do exterior para desenrolar a súa vida en diferentes ámbitos laborais, empresariais, culturais, etc. Están vostedes tamén en moitos aspectos nesa órbita e penso que sería interesante, eles desde logo non teñen por que estar físicamente aquí, lóxicamente estamos falando de inversións empresariais e eses empresarios, como digo, con unha alta capacidade poderían implantar esas empresas punteiras na nosa autonomía, probablemente no entorno do que eles proceden, e eu estou seguro de que componentes emocionais a parte que poden ter, pois desde o momento en que esas empresas se perfilan como moi rentables a corto e a medio plazo e a largo plazo por as necesidades deses materiales, pois eu penso que non sería difícil animalos a que viñeran xenerar riqueza e empleo nesta autonomía. Repítolle a pregunta de novo, tal como foi registrada. Xa entendeu, señor. Bueno, pois dicimos, señor presidente do Parlamento, que vostede entendeu, a vos entendedores poucas razóns. Gracias. Resposta do presidente da Xunta. Moitas gracias, señor presidente. Señorías, bons días. Eu saludo tamén os rapaces e rapazas de Melide e digo, señor Ojea, que efectivamente entendín porque a formulou con claridade. Teño que agradecer, señor Ojea, o ton da pregunta, porque demostra que se poden facer preguntas nesta Cámara. Primeiro, se pode preguntar o que se decía que se iba a preguntar e non aproveitar para falar de cousas completamente diferentes. Se pode preguntar nun tono constructivo, intentando obter unha resposta que teña utilidade. Por lo tanto, vostede o pon sinxelo, creo que como ten que ser, eu vou intentar facer o mesmo, pero insisto, primeiro agradecéndolle o ton constructivo, non é habitual, segundo, a pregunta, porque abre vostede un debate moi interesante, que é aproveitamento dos recursos mineiros en Galicia. Ademais, na miña opinión, fai a pregunta como hai que facela, con rigurosidade, con objetividade, sin complexos, e dicindo que son oportunidades que hai que aproveitar. E vostede o que quere saber é como podemos aproveitalas. Iso é coherencia. Eu agradezo. Vostede leva máis dun ano nesta Cámara, e xa foi testigo, non antes porque non estaba, pero como grupos que apoiaban proxectos industriais, coa mesma énfasi, eses mesmos proxectos industriais só reseitan, coa diferencia só de que hubo unhas eleccións en medio. E contradicións tamén, e vostede o apuntaba, estou totalmente de acordo, entre peticións de que non se faga ningún tipo de explotación dos recursos mineiros, que non se toquen, e levan ali milleiros de anos, millóns, e poden seguir o tempo que les queiran, os recursos mineiros non hai que tocalos, e ao mesmo tempo decir que non os aproveita para os recursos que temos aquí explotalos tamén ata o final, pechar o ciclo productivo, evitar que a riqueza se vayan fora. Esas contradiccións son moi habituais. Por lo tanto, eu lle agradezo que vostede a supere, entenda que non le van a ninguna parte e vaya directo ao medio dunha cuestión que é moi interesante e moi valente, como lle digo. Por lo tanto, benvido á política mineira que nos levamos moito tempo defendendo. Que hai que dicirlle benvida a xente que nos quere vir a visitar. Son benvidos, non sobran, non hai que manifestarse contra eles. Benvida a xente que quere investir aquí, que está vendo oportunidades e está vendoas aquí noutros sitios, e, por lo tanto, aquí temos que abrir os brazos e decirles que é aquí onde teñen que investir. E benvidos os que queren crear riqueza respetando os nosos recursos naturais. E se nos coñecen, como é o caso das persoas, do origen das persoas polas que vostede pregunta, moitísimo mellor.
entenderá que interésanos o que máis poida investir aquí respetando, por suposto, as normas. Esa cercanía sempre axuda e todos os instrumentos, podemos falar na segunda parte da resposta, que ten a Xunta de Galicia serán utilizados. Esas viaxes recurrentes, sempre hai encontros con empresarios, eses contactos constantes cando veñen aquí, esas persoas que teñen aquí de contacto e que sempre están atentas nas oportunidades que poidan aparecer, sempre son a vantaxe. Dende logo estamos absolutamente interesados en que persoas que ademais teñan vinculación con Galicia, de eso va a estrategia retorna tamén, non só que veñen aquí, sino de que entendan que aquí poden facer unha segunda vida, aínda que sexa a distancia, todas as persoas se interesen. Por lo tanto, seguiremos traballando non só coas persoas que están en México, non só coas persoas que están en Latinoamérica, sino con todo o mundo para decirlle que en Galicia hai oportunidades, en Galicia si son respetuosos coa nosa legislación, coa nosa xente, co noso entorno, aquí se pode investir, sen demagoxias, sin contradicións e sin dicir unha cousa e a súa contraria case ao mesmo tempo. Mas nada, moitas gracias. Réplica, señor Ojea. Bueno, se a miña capacidade comprensiva alcanza o suficiente, entendo que responde afirmativamente á pregunta. Que efectivamente ten pensado, ten intención de animar a eses empresarios a invertir nesa clase de empresas que pechen o ciclo productivo, pois eliminando a dependencia que temos moitas veces do exterior en moitos aspectos, ganando autonomía económica na nosa autonomía, na nosa autonomía. Efectivamente, eu penso que mantendo as conversas aceitadas, dando facilidades cando proceda dentro do ámbito das competencias a eses empresarios, e tendo en conta que os empresarios habitualmente non é que se movan por cuestións emocionais, iso xa é unha cuestión personal de cada un deles, pero tendo en conta que esta clase de empresas teñen hai motivos para pensar que van a ser económicamente moi rentables no futuro inmediato, pois están cambiando os hábitos de consumo da xente, dependemos cada vez máis de toda clase de dispositivos que manexan pois baterías e outros componentes que precisan do litio e dos materiais minerais que prevén extraerse nesas minas e noutras da nosa autonomía. Pois agardamos pois que eses encontros fructifiquen, que establezan sinerxias con outra clase de iniciativas empresariais que se poden establecer na nosa autonomía, fertilizando mutuamente pois as economías tanto de Galicia como de México e de Panamá, onde residen eses empresarios de orixe orensán. Inda que digo que os empresarios se moven fundamentalmente por outros motivos, pois a componente emocional pois tamén pode estar presente. Esas persoas marcharon, as súas familias marcharon en algún momento deses lugares que verdadeiramente eran moi improductivos desde o punto de vista dos recursos económicos. Prácticamente só había gandería, ovellas e chivas por aqueles montes, chivas, cabras en castelán, goats en inglés. Ainda se conservan os chouzos dos pastores onde pasaban a veces invernos enteiros. Entonces, bueno, igual, incluso a componente emocional podes valer pois para xenerar riqueza no país e que os seus descendentes ou veciños desas cidades non teñan que emigrar como fixeron as súas familias. E nada máis, moitas gracias. Réplica. No, perdón, turno de peche da pregunta, señor presidente. Gracias, señor presidente. Sí, señor Ojeda, efectivamente, a componente emocional é importante. Por eso é importante tamén visitalos, ir a velos, transmitirles o cariño, o interese dende Galicia, do que fan, como fan, agradecerlles, ir a velos ali, acollelos cando veñen aquí, nas vacacións ou en calquera viaxe. Claro que é importante, hai moitísimos galegos polo mundo, mexicanos tamén, moitos con orixen en Ourense, orgullosa Orixe que
que están comprometidos co desenvolvemento das terras onde naceron, en moitos casos, pero tamén de Galicia, igual que entendo que está vostede, polo que acaba de decir, insisto, alábolle a coherencia e a valentía, comparado co que algúns falan destas cousas, e está a Xunta de Galicia. Por tanto, temos que coincidir todos, mandar esa mensaxe de que Galicia é unha terra aberta, unha terra aceitada para investir. Xa se van encargar outros e outras de facer o contrario, de decir que aquí nos sobra todo, de que aquí non queremos nada, de que aquí non se toca, de montar unha plataforma en canto a saca aquel risco de alguén que quere invertir, mandarlle esa mensaxe de que aquí todo van ser problemas, todo van ser sinsabores, que se quere comodidades que as busquen outras terras. Hai outros e outras que van facer eso. Por lo tanto, eso de pechar Galicia, illala, levantar muros, tapiar o seu futuro, todo iso está ben que os que non concordamos con eso teñámoslo claro e actuemos de xeito coordinado. Efectivamente, a Unión Europea acaba de sinalar Galicia, non son moitos territorios, pero sí en Galicia como un dos lugares onde hai recursos minerais estratégicos, co que eso supón neste momento. E, polo tanto, temos que ser conscientes desa oportunidade, ter o sentidiño para saber que, efectivamente, hai que saber xestionalo ben e aproveitalo. E se podemos, canto máis se poida pechar aquí o ciclo productivo, mellor. Agora, todo iso está en investigación. O galla que fructifique. Creo que un magnífico sinal ese interese e esa determinación da Unión Europea. Sabe vostede que hai concursos de dereitos mineiros, ahora mesmo permisos de investigación que estaban caducados, se volveron a convocar. En canto se resolvan, volveremos a convocar outros de todos aqueles minerais que poidan ser estratégicos ou que poidan ter algún tipo de utilidade económica, de xerar riqueza, de xerar emprego no territorio e, se é posible, por suposto, pechar o ciclo productivo, cobre, feldespato, niobio, tántalo. Podemos ter recursos dese tipo en Galicia, por lo tanto, hai que aproveitar esa oportunidade, hai que velo, a ver se é posible, compatibilizando todo iso coa protección do medio ambiente. Xa lle digo que, en canto empecemos con eso, os de sempre farán o de sempre, que é opoñerse por sistema, preventivamente, canto máis ruido, canto máis algarada, canto máis, como era, tensión social, millor. Eso vai pasar. Por lo tanto, nós témolo claro. Respeto absoluto ás normas, pero abrir os brazos ás oportunidades, aos investidores que queren crear riqueza en Galicia e queren entender que non hai futuro sin apertura, non hai vida sin vida económica. Por lo tanto, agradezo a coherencia e agardo que, si todo isto empeza, como agardo que empece, esta mesma coherencia que os amostre durante o proceso, porque os de sempre, insisto, farán o de sempre. Aí nos veremos e agardo que vostede este non do noso lado, do lado de Galicia. Moitas gracias. Gracias. Pregunta de doña Ana Pontón Mondelo, portavoz do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Moitas grazas. Bos días. Quero sumarme a darlle a benvida aos alumnos e as alumnas de Melide. Señorías, señor Rueda, a verdade é que me alegra que hoxe teña tempo para vir a este Parlamento en lugar de sair correndo para Madrid a recibir ordes de Feijóo como fixo o pasado luns. O certo é que o seu nivel de servilismo é de tal calibre que a vostede parecelle normal abandonar as súas obrigas de presidente para ir a un acto de partido. Señor Rueda, a súa sumisión a Madrid dá auténtica vergoña allea. Señor Rueda, vostede é un presidente desleal con Galiza e, ademais, goberna desde a propaganda e desde a mentira. Levan anos facendo da mentira a súa forma de gobernar e o último exemplo témolo na saúde mental.
Tras ter a saúde mental no máis completo abandono, en xuño de 2020 anuncian un plan de saúde mental 2020-2024 polo que iban a investir 83 millóns de euros. E isto resultou ser outra gran mentira do Partido Popular. E isto non llo digo eu, é que llo di o Consello de Contas nun informe demoledor, onde desvela que o investimento real foron 33,5 millóns de euros, incluindo a contratación de personal, é dicir, o 60% do que anunciaran. E esta mentira, como forma de goberno, ten consecuencias nefastas para milleiros de persoas que teñen problemas de saúde mental nunha Galiza que encabeza o dramático ranking de suicidios e tamén de consumo de fármacos. Preste atención a este dato, señor Rueda. 8.864.169. ¿Sabe a que corresponde? Son as receitas de ansiolíticos e antidepresivos en 2023, unha cifra que non deixou de aumentar, igual que están aumentando as esperas en saúde mental. Ten vostede a 9.000 persoas agardando por unha primeira consulta en psiquiatría. Vostede hai máis dun ano tamén nos anunciou que ia haber psicólogos e psicólogas clínicas en atención primaria. Onde están, señor Rueda? É que a vostedes dalles igual, minten con calquera cousa. E mentres vostede minte, a realidade é que estamos moi lonxe dos obxectivos marcados pola Organización Mundial da Saúde e estamos por debaixo da media de Europa e do Estado español en profesionais. E todo isto o que provoca é que no noso país hoxe a saúde mental é un luxo ao alcance duns poucos. E o que non pode ser, señor Rueda, é que a túa saúde mental dependa da túa conta bancaria, que dependa de si tes recursos ou non para poder pagar unha consulta privada, porque o único que lles ofrece vostede é propaganda e mentiras. Por isto, señor Rueda, pregúntolles que medidas vai a tomar para garantizar a saúde mental dos galegos e das galegas, ou si vostede vai seguir gobernando desde a propaganda e desde a mentira nun asunto, señor Rueda, tan delicado como este. Resposta do presidente da Xunta. Moitas gracias, señor presidente. Bos días, señora Pontón. Non pode evitalo, nunha pregunta. Iso que lle importa a vostede a saúde mental. Ten 3 minutos, o primeiro minuto, a dar o recado que de verdade lle importa, que é o de sempre. O de sempre. A obsesión con Génova, con Feijóo, coas sumisións. Mire, dúas cousas. Vostede non entende, porque durante 4 anos non o practicaban, non o poden entender, que non hai ningún problema. Vostedes no bipartito, si faltaba o presidente, había que suspender o Consello, vamos, porque deixalo en mans de calquera outra persoa, imposible. Aquí funcionamos con absoluta normalidade. Iso é o primeiro, que vostedes non poden entender, non o poden concebir, porque resultaba imposible para vostedes. E segundo, mire, en todo caso, sempre preferirei, e témome no, alégrome de que os galegos, estou seguro que na súa inmensa maioría tamén, ir a Madrid a falar con Feijóo que ir a outros sitios a aplaudir ao Otegui, que é o que fan vostedes, señora Pontón. E, polo tanto, si vostede actuara con boa fe, que xa sabemos que non, eu alegrareime moito desta pregunta. Efectivamente, a saúde mental é un problema crecente, e así o estamos tratando. Por suposto que é un problema, pero claro, vostede fai de sempre, utiliza un día os enfermos mentais, outro día as persoas con dependencia, outro día os parados. Son as vítimas na primeira parte, na segunda xa se coloca sempre vostede de víctima, na réplica, e así construe os seus argumentos, fala de todo. Menos do que interesa de verdade. Eu sí que quero falar, creo que era importante facerlle, xa que vostede empezou así, facerlle esta aclaración de inicio, falar de saúde mental e falar en serio. Eu xa sei que é imposible que vostede
este tema o tome como hai que tomalo. Tería que ter algún tipo de noción de responsabilidades de goberno e non a ten, leva aquí moitísimo tempo, e nunca tuvo. Por lo tanto, ten que facelo de sempre, montar a algarada, que son as instruccións que ten, tersiversalo todo, coller as partes que lle interesa, facer, por suposto, oídos sordos. Onte estuvo aquí o Consello de Sanidade falando deste tema, pero dai exactamente igual. Vostede, se non sesga, se non alarma, se non tersiversa, claro, que se queda sin contido para preguntar nada. Pregúntame por o informe de Consello de Contas, que é o único que lle motiva a vostede falar de saúde mental. Se non, de saúde mental non falaba, falaría de Feijóo ou outro demo deses que vostede saca a pasear sempre. É o que fai. Pero como ten un informe do Consello de Contas, o colle na parte que lle interesa e non conta a verdade, señora Pontón. Non conta que analiza solo dun período orzamentario, faltan máis de 2 anos por analizar. Senón a execución daría o que di o Consello de Contas, que dá unha desviación de menos dun 1% na execución orzamentaria. Non conta porque non interesa que ese mismo informe do Consello de Contas alaba o esforzo especial que se fixo en contratación de psicólogos e psiquiatras, que foi incluso maior do previsto. Non fala de que efectivamente non se computan os gastos de personal. Vostede os meteu agora, menos mal, que ten unha mínima objetividade. Pasa claro, non fala de todo o demais. En definitiva, tersiversa como sempre. Sabe por qué? Porque, perdone que lle diga, pero que isto é así. Por moito que o repitamos, eso non vai cambiar. Vostede ten as instruccións, porque ten agora mesmo bastantes, supoño, cuestionamentos internos de cumprir o que lle dixeron. Algarada, collo que sea, manipula o tersiversa e fai ruido. Canto máis ruido, mellor. Canto máis inconcrecións, en canto máis confusión e canto máis crispación, mellor. Pero lle digo unha cousa, señora Pontón, hai algunhas cousas en que debería ter un pouco de respeto. A saúde mental é unha delas. Se quere falar en serio, fale en serio das cifras e dos informes. Eu lle diría que os enfermos mentais, as súas familias, os deixe fora de todo isto. Xa sei que non é capaz, pero aí deixo a recomendación. Moitas gracias. Réplica, señora Pontón. Señor Rueda, o que lle importa a saúde mental e o que lle importan os enfermos e as súas familias, acabamos de velo agora mesmo con unha resposta que realmente unha cousa de verdade denigrante. 3 minutos e non fala vostede dun dos principais problemas na sanidade que hai no noso país. Vostede falounos de Otegui, falounos de algaradas, falounos de non sei que, pero non fala vostede dos problemas de saúde mental, porque sabe que a situación é gravísima e se alguén quixo utilizar a saúde mental como un arma electoral foi o Partido Popular cando anuncia un plan que logo non ten fondos, señor Rueda. Aí cando se ve quen quere utilizar e quen non quere utilizar. E mire, o certo, señor Rueda, é que eu me tomei a molestia de ver os datos dese informe e é que son demoledores e vostede debería de explicar neste Parlamento por que lle minte a cidadanía, sobre todo cando vemos como se están incrementando as listas de espera en psiquiatría con casos que son gravísimos, un incremento dun 174% da lista de espera en Lugo, de casi o 300% en Ourense. Esta é a realidade que sufren miles de persoas no noso país, porque o certo, señor Rueda, é que a saúde mental é un drama no noso país, un drama que lle está afectando a miles de persoas. Vostede sabe que se incrementou nun 52% o consumo de ansiolíticos e antidepresivos entre os menores de 19 anos. Mozos, mozas, xente adolescente a que o único que lle están ofrecendo é unha pastilla para sair adiante no seu día a día nunha Galiza que está encabezando o ranking de suicidios. E mentres isto pasa, señor Rueda, vostede convertido no goberno da mentira. Menten con Altri. Menten cando nos anuncian vivendas de aluguer social que logo son un fiasco. Menten nas residencias, na dependencia. Menten cando din que o galego está na mellor situación da súa historia e menten tamén cando fan anuncios falsos en relación coa saúde mental, señor Rueda.
porque é que esos anuncios tamén os fixo vostede. En outubro de 2023, teño aquí recorte oficial da Xunta de Galiza, dicindo que se estaban invertindo 80 millóns de euros, cando agora sabemos que isto non existiu nin no papel, señor Rueda, porque se vostede lera o informe do Consello de Contas, ve que os datos que mandou a Xunta é que non presupostaron xamais esos 80 millóns de euros. Eso é o que lle importan a vostedes. Os problemas que hai neste país en materia de saúde mental. Por iso vostede, señor Rueda, mente. Mire, como de costume, vostede ven aquí a enlamar, a crispar e os ataques persoais. A mí, sinceramente, señor Rueda, aí non me vai a topar nunca. Donde nos vai a topar o BNG é nas propostas. E deixolle propostas. Contrate 100 psicólogos e psicólogas en atención primaria para cumplir coas recomendacións da OMS. Poña en marcha, señor Ruedas, unidades de hospitalización infanto-juvenil en todas as áreas e articule un verdadeiro plan de prevención de suicidio que teña medios e recursos. Estas son as medidas que necesita a saúde mental e non as súas mentiras, porque, señor Rueda, as súas mentiras son unha ofensa. Terminou o seu tempo. Gracias. Peche da pregunta, señor presidente. Moitas gracias, señor presidente. Señora Pontón, señorías, dan vostedes conta, sempre se cumpre o esquema. Na primeira parte hai unhas víctimas, que se van toca un, e a segunda sempre a víctima é a señora Pontón. Ela mesma o di. Comprendo que este nerviosa, señora Pontón. Fala de que mentimos en vivenda. Ten que ser duro. A mesma mañán que vostede sale dicindo que non facemos absolutamente nada en vivenda, por a tarde asinamos co Concello de Pontevedra o primeiro concello que nos cede chan para facer vivenda pública. Ten que ser moi complicado facer ese tipo de papelón. Si, non se enterou de que firmou o alcalde Lores. Bueno, xa se ve a coordinación que teñen. Mire, cando volvo a decir, vostede ten moi pouco interés neste asunto, o sei, se sabe perfectamente, e, polo tanto, pedirlle rigor é moi difícil, polo tanto, imposible prácticamente. Por tanto, eu sí quero deixar mensaxe nesta resposta, non a vostede, que lle dá igual, vostede é a protagonista sempre, a que se victimiza, senón os enfermos mentais e as súas familias, de que somos conscientes do problema e de que estamos poñendo solucións. Mira, a demanda de servicios de saúde mental medrou dende a pandemia en un 30%, nada máis e nada menos. É certo que medrou a lista de espera e moitas máis persoas, pero medrou un 11%. A demanda un 30% e a lista de espera un 11%. Que 11 moito, sí, pero é 3 veces menos do que é o aumento da demanda. O ano pasado atendimos máis do doble de persoas das que se atendían no ano 2010, concretamente 437.431 persoas atendidas en consulta de saúde mental. As consultas de psicoloxía aumentaron efectivamente en 5 anos casi un 50%, un 46%, e o 83,4% dos pacientes de saúde mental agardan menos, vou dicir unha cifra que ten que baixar, menos de 180 días, ten que baixar moitísimo máis, pero é moito máis do que vostedes están dicindo. Por suposto que ten que baixar e por suposto que hai que poñer as cifras en riba da mesa. Mire, psicoloxía en atención primaria. Neste ano 2025 contrataremos a 14 profesionais. Xa estamos nese proceso, remataremos con 21 e queremos chegar ao ano 2030 con 50. Están cubertas ao 100% das plazas de psicoloxía clínica, e máis que houbera. Vostede lanza, xa mo dixo unha vez cando tivemos unha reunión, que todo se arreglaba as solucións máxicas de que nunca gobernou, de que non ten nin idea e non ten interés en saber. Contraten vostede 100 psicólogos para traballar na primaria. Sabe vostede que teñen que ter o mestrado habilitante en psicoloxía xeral sanitaria? Sabe vostede que teñen que superar o PIR? Sabe vostede que despois teñen que ter 4 anos en residencia? Sabe vostede que todos os que teñen eso estén dispostos a traballar os contratamos? Sabe vostede algo do que é o rigor de gobernar, señora Pontón? Sabe vostede iso? As súas solucións máxicas. Que máis lle dá? A vostede que máis lle dá? A
a que leva 25 anos en política profesional sen gobernar, que pouco lle importa como hai que facer as cousas dentro da administración. Pódense lanzar ese tipo de mensaxes, se non o fan é porque non queren. Que máis dá? E así todo, tamén coas cifras do Consello de Contas, volvo a decir, unha desviación de menos dun 1%. Sabe vostede que doblamos o número de profesionais nos últimos anos da atención sanitaria de 557. Había 285 no ano 2010. A ratio de psiquiatras está un pouquiño por debaixo da media nacional, pero moi pouco, e aumentou. Podería seguir, hai moitísimos datos, señora Pontón, pero mire, digo unha cousa, non vale todo, non valen todas as cousas para facer ruido, para cumprir as instruccións que lles deron a vostedes, tensionar, aínda a costa da verdade. Non vale, non debería valer en ningún campo, pero moito menos na saúde mental. Aquí hai que empatía, intentar traballar e ir avanzando, señora Pontón, con realismo, non mandando mensaxes, nin consignas, nin cousas que, iba a decir, sabe de sobra que non se poden facer. Vostede nin sabe, nin lle importa, pero a xente ten que saber que as cousas, todos os profesionais en psicoloxía que poidan traballar nos Sergas terían que ser contratados inmediatamente. O Sergas o está facendo. Outra cousa é a disponibilidade, señora Pontón, e así tantísimas cousas. En todo caso, xa lle digo, estar en contra de todo, a política do non ás veces non vale, e en saúde mental vostede debería ser, xa sei que non é nada, moito menos en isto, especialmente respetuosa e especialmente rigurosa. Gracias. Pero para eso tería que ser outra Ana Pontón, e eso xa a estas alturas debe ser moi difícil. Máis nada e moitas gracias. Continuamos co orden do día. Sustanciamos ora dúas alteracións que son dúas preguntas ao Goberno. Comezamos ca pregunta de doña Cristina Sanz do Grupo Parlamentario Popular. Cando queira. Grazas, presidente. Benvido, señor Corgos. Señorías, para o Partido Popular o programa electoral non é tan só unha folla de ruta, senón que é o contrato que en cada elección firmamos cos cidadáns e que sempre que nos dan a oportunidade de gobernar cumprimos. Respecto aos impostos e fronte á política asfixiante do goberno de Sánchez con 94 subidas tributarias de cotizaciones sociais desde que chegou a Moncloa, en Galicia temos o compromiso de avanzar coa política de rebaixas fiscais selectivas co fin de axudar a quen máis o necesita e co fin de reactivar a nosa economía. E hoxe, en concreto, falamos da rebaixa fiscal introducida a partir do 1 de xaneiro do ano 24 no imposto sobre transmisións patrimoniais que grava a compravenda de vehículos entre particulares. Señor Corgos, lle avanzo que estou segura que este tipo de medidas non lle gusta aos partidos da oposición, sempre empeñados no seu falso relato e demagoxa de que o Partido Popular favorece as rendas altas. Pero a realidade, unha vez máis, os desmonta, porque con esta iniciativa se está permitindo que quen compre un vehículo usado pague menos impostos que antes ou incluso que non pague impostos, e o habitual é que este contribuinte sexa unha persoa con rendas máis modestas que quen compra un vehículo novo. Estamos en falar, en concreto, da baixada neste tributo do 8 ao 3%, unha reducción de máis do 60% dos impostos que paga o comprador dun coche usado. Unha medida aprobada polo seu goberno, con vostede ao frente da Consellería de Facenda, co obxectivo de axudar as familias na adquisición de vehículos usados nun momento, un contexto de inflación e nun contexto de elevados tipos de interese. Estamos a falar da aplicación dun tipo do 0% para as transmisións de vehículos cero emisións, das bicicletas de pedaleo asistido e dos vehículos de mobilidade persoal, como medida de apoio ao medio ambiente en liña coa política marcada pola Xunta de impulso a unha mobilidade sustentable. Estas medidas mantense a día de hoxe, a pesar do actual contexto de contención da inflación e de baixada dos tipos de interese, nunha mostra de sensibilidade do seu goberno ante o incremento do prezo do coche usado. Importe que non deixa de subir mes a mes, como amosan os máis recentes datos da Asociación Nacional de Comerciantes de Vehículos. Segundo estes datos, os últimos datos do mes de abril deste ano, o coche de segunda mano subiu en Galicia un 3,9% respecto a abril do ano anterior,
co que o mantemento deste tipo reducido do imposto nas transmisións dos vehículos resulta unha medida especialmente acaída. Señor Corgos, por todo iso, desde o Grupo Parlamentario Popular formulamos a seguinte pregunta. A canto ascenden os beneficios acadados polos cidadáns galegos desde 1 de xaneiro de 2024 na adquisición de vehículos usados? Moitas grazas. Gracias. Resposta do conselleiro de Facenda e Administración Pública, do Miguel Corgos López Prado. Señor presidente, señoría, moitas grazas pola súa pregunta. O primeiro que me gustaría salientar, como sempre, é que o Goberno galego xestiona as súas competencias en materia tributaria co obxectivo de aliviar a carga fiscal da cidadanía e beneficiar os galegos dos dividendos da boa xestión financeira unha vez blindado o financiamento dos servizos públicos. Por iso, no caso dos automóviles, no ano 23, nun contexto inflacionista no que os xuros para o acceso ao crédito consumo eran moi elevados e os precios dos vehículos de primeira e de segunda man tamén estaban a medrar de xeito importante, como acaba de sinalar, desde a Xunta de Galicia decidimos tomar unha medida para aliviar o custe fiscal de adquisición de vehículos de segunda man, que é onde temos competencias. Por iso, dende 1 de xaneiro do 24, rebaixamos máis da metade do imposto de transmisións patrimoniais, pasando do 8% ao 3%, para situar a Galicia como a comunidade de contributación máis baixa de toda España, e isto tradúcese en aforros para os galegos. Por poñerlle un exemplo, unha persoa que merca un vehículo de segunda man en Galicia por un valor, por exemplo, de 10.000 euros, pasaría de pagar 800 euros de transmisións patrimoniais a aboar 300, cun aforro de 500 euros. Ademais, coa finalidade de incentivar a adquisición de vehículos máis respectuosos co medio ambiente, decidimos eliminar este imposto para os de cero emisións e, como acaba de dicir tamén, para as bicicletas con pedais asistidos e vehículos de mobilidade personal. Deste xeito, Galicia é a única comunidade autónoma, xunto con Baleares, que exime de tributación este tipo de vehículos, fomentando así a mobilidade sustentable. E, señoría, indo a súa pregunta concreta, os resultados deste primeiro exercicio en vigor destas medidas de rebaixa na tributación para vehículos de segunda man, pois pensamos que son moi positivos. Dende 1 de xaneiro do 24 ata o 30 de abril deste ano, máis de 92.400 galegos e galegas se beneficiaron da mesma, cun aforro conxunto de 11 millóns de euros. Uns cartos que contribuíron a mellorar as economías das familias galegas. Por outra banda, estas medidas supoñen un aforro fiscal para os beneficiarios e tamén hai que sumar a estas axudas as axudas do Plan Renova do Vehículo para os vehículos novos, para favorecer a remuda da flota de vehículos, unha flota que é moi antigua na nosa comunidade autónoma, pois ten unha idade media de 16 anos. Coas implicacións medioambientais que isto ten. Entre as vantaxes destes incentivos á renovación están tanto a de dispor de vehículos máis eficientes e menos contaminantes, como a de favorecer a seguridade viaria, retirando das estradas os vehículos de maior antigüedade. Por tanto, o Goberno galego está moi satisfeito do resultado que está a ter a nosa decisión de apostar por rebaixar máis da metade do imposto de transmisións patrimoniais para a compra de vehículos de segunda man e de eliminar este imposto para os vehículos de baixas emisións de mobilidade persoal. E agardamos que este aforro fiscal estas axudas á renovación continúen para, por unha banda, seguir axudando as familias e as empresas e, por outra, a un dos sectores máis importantes da nosa comunidade. Moitas gracias. Moitas gracias. Réplica, señora Sanz. Señor Corgos, moitas grazas pola súa resposta. Acabámoslo de ver. O Goberno que preside Alfonso Rueda aplica políticas responsables con resultados medibles. Falou que desde 1 de xaneiro do 24 ata o 30 de abril do 25, máis de 92.400 galegas e galegos se beneficiaron desta medida de apoio á compra de vehículos usados cun aforro conxunto de casi 11 millóns de euros. Vostede dixo, esta decisión converte a Galicia na comunidade autónoma con mellor trato fiscal para as transmisións de vehículos de segunda man de toda España. Esta decisión converte a Galicia na única comunidade xunto a Baleares que establece un trato diferenciado de tributación a tipo cero para os vehículos e insmisións, para as bicicletas con pedaleo asistido e para vehículos de mobilidade personal. Medida que amosou a súa utilidade para apoio a familias traballadoras, para mozos que merquen o seu primeiro coche, para autónomos que necesiten dunha furgoneta usada para traballar, para aqueles que precisan un vehículo de mobilidade personal ou para aqueles concienciados co medio ambiente que deciden adquirir un vehículo con cero emisións. Vostede así explicou.
Galicia conta con un modelo fiscal propio, responsable e sostible. Somos unha comunidade fiscalmente competitiva na que levamos tempo demostrando que é posible baixar impostos, mellorar os servizos públicos e cadrar as contas todo ao mesmo tempo. E aproveitando que estamos en peña campaña da declaración da renda, señor Corgos, non sei se podería dar máis detalles sobre o modelo galego de reducción de impostos que foi un compromiso do Partido Popular desde que chegou ao goberno no ano 2009 e que teñe consolidado ao longo das 5 últimas legislaturas. Porque para o PP o primeiro son as persoas e por iso gustaríanos que na súa réplica detalle medidas tan útiles como as que a Xunta puxo en marcha en materia de renda, en materia de sucesións, o anuncio máis recente feito polo presidente Rueda no debate de Estado da Autonomía sobre a desgravación dos custes da reforma das vivendas que se poñan en alquiler. Moitas gracias. Moitas gracias. Réplica do Goberno, señor Corgos. Sí, gracias, presidenta. Señoría, como xa lle avancei, o Goberno galego busca aliviar, na medida do posible, a carga tributaria da cidadanía. Por iso, ademais desa referida rebaixa na compra de vehículos usados, na que fomentamos que podesen acceder a este vehículo de segunda man, que non é precisamente un ben de luxo, nin un ben ao que acceden as familias de rendas máis altas, sino, en todo o contrario, fomentamos que medrara máis dun 10% a compra-venda de vehículos neste último ano dende que se aplica a medida. Nos últimos anos tamén tomamos outras decisións que contribuíron a mitigar a alza de precios que surdiu no ano 21. Unha foi reducir a imposición persoal sobre a renda das persoas físicas, deflactando no ano 23 con carácter retroactivo dende 1 de xaneiro do 22 os 3 primeiros tramos do IRPF, os tramos máis baixos, e minorando tamén o tramo máis baixo ata o 9%, ademais de aumentar os mínimos persoal e familiar. Grazas a estas medidas e as rebaixas acumuladas, cada contribuinte galego que está nestes días facendo precisamente a súa declaración da renda paga de media case 500 euros menos de IRPF que no ano 2009. Ademais, no IRPF tamén temos en vigor dende hai 3 anos unha deducción de 250 euros para os contribuintes con 2 fillos, equiparando así esta condición a das familias numerosas. Galicia tamén foi a primeira comunidade autónoma en apoiar unha medida deste tipo para as familias con 2 fillos, ao tempo que duplicamos a deducción que se aplicaba ás familias numerosas ata os 500 euros, cun aumento de outros 250 euros por cada fillo a maiores. E por referirnos ao máis recente, dende 1 de xaneiro do ano 25, temos en vigor por unha banda unha nova rebaixa do imposto de sucesións. Xa éramos a comunidade autónoma con maior tratamento para as herdanzas entre familiares directos e a partir deste ano estamos entre as mellores para as herdanzas entre parentes, porque as transmisións mortis causa do grupo 3 entre irmáns, tíos, sobrinhos, sogros, cuñados, senros e noras se benefician dunha exención de 25.000 euros, non pagan nada se ten unha base imponible menor que esa contía e pagan esa contía de menos, tributan por esa contía a menos se tiveran unha base imponible superior. As herdanzas de superior contía pagan menos, por tanto, por esta reducción. 2 de cada 3 destes herdeiros non tributan nada na actualidade. E por outra banda, xa temos en vigor un amplo paquete, tamén como se sinalaba, de medidas fiscais para reforzar a nosa aposta pola vivenda, tanto en compra como en alugueiro. Para favorecer a compra, reducimos e equiparamos os tipos de transmisións patrimoniais aos que merquen vivendas e locais comerciales para dedicalos á vivenda, que se beneficien desas reduccións dende o 7 ao 0% en as diferentes casuísticas que contempla a nosa normativa autonómica. Bonificamos o 75% de actos únicos documentados para adquirir, construir e rehabilitar edificios de vivendas en aluguer. E, para dinamizar o mercado en aluguer, unha deducción no IRPF do 15% dos custes para decentar inmobles baleiros para ser adicados ao aluguer ou a deducción de 500 euros no IRPF por aluguer de vivendas baleiras. No Goberno galego, señoría, estamos moi satisfeitos co resultado que están a ter estas medidas e por iso xa lle avanzo que na medida posible, como facemos sempre, estudiaremos a posibilidade de implantar novos incentivos fiscais que permitan afundar nos asistentes para seguir a axudar as familias no seu día a día nos vindeiros orzamentos. Moitas grazas. Moitas gracias. Pregunta de don Julio Ernesto Abalde e 2 deputados e deputadas máis do Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia sobre as estatísticas das cardiopatías na área sanitaria da Coruña e CEE e na de Ferrol. Para formular a pregunta, ten a palabra o señor Abalde.
Bos días, Presidenta, bos días, Conselleiro. Quero, en primer lugar, saludar a Carlos Piñeiro e os membros da Asociación Amicor que nos están seguindo por streaming, porque precisamente como son enfermos de cardiopatías non poden viaxar, señor Conselleiro. Ben, vamos a falaros aquí de cardiopatías. Tamén un tema en donde, como vostedes saben, tamén estamos en cabeza en Galicia, lamentablemente. Perdón, en España. De feito, somos a comunidade autónoma que ten un maior índice de mortandad por cardiopatías. En xeral é un 33,7% e, curiosamente, no caso das mulleres é 37,8% a incidencia de cardiopatías según a Sociedade Cardiolóxica de Galicia. Por lo tanto, non son datos nosos, son datos dos demais. Por lo tanto, temos un problema importante porque un tercio dos galegos e as galegas moren precisamente por enfermedades coronarias. E a realidade é que a Estrategia Nacional de Saúde establece dous principios básicos, a prevención e a vida saudable antes de que se produzcan os episodios de cardiopatías e, posteriormente, a rehabilitación cardíaca nos casos de enfermos xa de cardiopatías. A realidade é que estudios internacionales, americanos e demais establecen que precisamente a utilización destas unidades de rehabilitación cardíaca supoñen unha mellora sustancial na supervivencia e, sobre todo, na pérdida, na non posibilidade dun novo episodio de cardia. Por tanto, é importante que dispoñamos desas unidades. No sistema sanitario galego, como vostede moi ben sabe, temos unidade de rehabilitación cardíaca en Lugo, que foi a primeira, en Santiago, en Vigo, en Santiago incluso hai na Estrada en Nova Barbanza, e este verán se abriu unha unidade de rehabilitación cardíaca no Hospital de Ourense. Todas elas comandadas fundamentalmente por os especialistas en cardioloxía, que son moitos e moi bons aquí en Galicia, somos referencia en moitos casos, hai hospitales como o de Santiago como o da Coruña, que son referentes en cardioloxía e en cirurxía cardíaca. Sin embargo, no hospital, na área sanitaria de Ferrol, na área sanitaria de Coruña C, non existe esa unidade de rehabilitación. En Coruña existe unha de rehabilitación pediátrica para colaboración con unha fundación, pero non existe para adultos. Por lo tanto, consideramos que é importante que en esas dúas áreas existan, porque un enfermo de cardiopatías da área de Ferrol, si quere asistir a esas unidades, ten que desplazarse ou a Lugo ou a Santiago, co problema que eso supón. Bueno, despois ten vostede o tempo para explicarlo. Cos problemas que eso supón desde o punto de vista de desplazamento, porque moitos deles non poden utilizar o seu vehículo particular e teñen que depender de transporte público, e xa sabemos as dificultades de comunicación pública de medios públicos como hai, por exemplo, na área de Ferrol, que vostede conoce perfectamente porque de ali é. Por lo tanto, o que lle pregunto é que nivel de incidencia de cardiopatías hai en esas dúas áreas e que como non poden justificar o feito de que se creen esas dúas unidades, tanto no caso do Hospital de Ferrol como tamén no Hospital da Coruña, na área de Coruña. Por lo tanto, eso é a pregunta inicial. Moitas gracias. Para dar resposta, ten a palabra o señor Conselleiro de Sanidade, don Antonio Gómez Camaño. Grazas, Presidenta. Señor Diputado, saludar tamén a todos os pacientes cardiópatas que nos siguen por streaming. Pinta un pouco negro, demais, a situación da cardioloxía en Galicia. Permítame dicirlle que non hai nada máis afastado da realidade. O compromiso da Xunta de Galicia coa cardioprotección da poboación maniféstase a través do reforzo da prevención, atención especializada, investigación e investimentos en alta tecnoloxía. Pusemos en marcha iniciativas como o Rexistro Galego de Infarto Agudo de Miocardio, a rede de atención ao shock cardioxénico, no que fomos pioneiros a nivel estatal, o proxecto Ariadna para o rexistro e xeolocalización dos desfibriladores externos, sendo a primeira comunidade en integrarnos a través do 061, que ten tamén a liña de intervención colaborativa Acude e Axuda. Nos últimos anos tamén desenvolvemos o programa galego de atención ao infarto agudo de miocardio, Progalian, para a actuación en pacientes con síndrome coronario agudo. Asegúrolle que son iniciativas que nos permiten mellorar a asistencia, ofrecendo unha resposta máis ágil, máis rápida e eficaz para reducir a mortalidade das doenzas coronarias. Señoría, Galicia, en concreto, os hospitales das 7 áreas sanitarias gozan dos mellores recursos para atender as patoloxías de corazón, como así avalan os distintos indicadores. Podemos falar, por exemplo, dos tempos de espera para as consultas de cardioloxía nas dúas áreas sanitarias ás que se refire.
Área sanitaria de Ferrol, tempo medio de espera para consulta co cardiólogo, 47 días. Área sanitaria da Coruña, 23,6 días. Tempo medio de espera en España, 71 días. Iso quere decir que un ferrolán agarda de media 24 días menos que a media dos españoles e un coruñés agarda 48 días menos. Tamén para intervención cirúrxicas temos uns tempos de media razoables. O complexo hospitalario universitario da Coruña ten na actualidade a espera máis baixa dos últimos 30 anos para operacións cardíacas. E iso a vez que a actividade foi moi intensa, con 1000 intervencións cardíacas durante o ano pasado. Isto converte a CHUAC nun dos centros que realizan máis cirurxías cardíacas en toda España, pois só existen 6 hospitales que realizan máis de 600 a ano. E tamén o CHUAC é un dos hospitales que máis trasplantes de corazón realiza. 30 en o ano pasado. Señoría, non é verdade que os pacientes de Ferrol da Coruña se teñan que desplazar a outras áreas sanitarias para a súa rehabilitación cardíaca. As instruccións para a rehabilitación cardíaca son proporcionadas polo seu cardiólogo, pautadas e dirixidas desde eses hospitais. Desde a Xunta estamos a traballar para dispoñer dos espacios necesarios no marco de ampliación e reforma dos hospitais de Coruña e Ferrol que temos en marcha. Es máis, no caso de Ferrol estamos a avaliar unha pequena actuación e rehabilitación que nos permita dotar desta área e iniciar a actividade o antes posible. Moitas grazas. Moitas grazas, señor conselleiro. Antes de darlle o turno de réplica ao señor Abalde, se mo permite, doulles a benvida e saúdo os alumnos e alumnas do IES Ricardo Carballo Calero de Ferrol. Benvidos e benvidas ao Parlamento. Bo día a todos. Agora, turno de réplica, señor Abalde. Hombre, benvidos aos alumnos de Ferrol, porque estamos falando precisamente de Ferrol e de que seguro que ainda son xóvenes, pero seguro que a mellor algún familiar se beneficiaría de que a Consellería nos fixera caso hoxe, por exemplo. Ben, señor conselleiro, me está falando vostede do servicio de cardioloxía. Eu xa lle dixen que o servicio de cardioloxía son magníficos e maravillosos. Estamos falando de unidades de rehabilitación cardíaca, que son grupos e equipos multidisciplinares, donde hai cardiólogos, donde hai médicos rehabilitadores, donde hai fisioterapeutas, donde hai psicólogos, donde hai nutricionistas, donde hai terapeutas ocupacionais. Por lo tanto, son grupos multidisciplinares que actúan despois de que os cardiólogos das consultas ya atenden os períodos críticos. Eu son biólogo, vostede é médico e deso sabe seguro máis que eu. Pero estamos falando de despois de que pasan polo servicio de cardioloxía e despois do que pasan por unha fase de cirurxía cardíaca, porque esa rehabilitación é moi longa, é ao longo, rehabilitación, vostede estudie cuestións vinculadas á rehabilitación cardíaca, porque son sistemas de 4 ou 5 fases onde establecen despois incluso tratamentos cando xa non están en fase crítica nin están en fase hospitalaria. Por lo tanto, o que se pide é esas unidades, e vostedes saben perfectamente que son necesarias. Por qué? Porque hai 5 áreas sanitarias que as teñen. Porque vostedes as teñen. Por que? Que diferencia hai entre un enfermo de cardiopatía en Ferrol ou en Coruña con un enfermo de cardiopatía en Ourense que acaban de abrir agora unha unidade de rehabilitación cardíaca? Por certo, por impulso de cardiólogos desos hospitales. Por lo tanto, o que pedimos aquí é que vostede, como xestor do Servicio Galego de Sanidade, garantice a igualdade de oportunidades e a igualdade de trato e de servicios de todos os galegos e todas as galegas. Porque, lamentablemente, os enfermos de cardiopatías de Coruña e de Ferrol non teñen as mesmas posibilidades de atención por parte dos Sergas. Por qué? Porque hai unha unidade que os Sergas ten en outras áreas sanitarias e que, sin embargo, en esas non está. E a incidencia, vostede o sabe, que por certo non me contestou ningún tipo de incidencia, sabe que na área de Ferrol hai unha incidencia moi importante de cerca de 500 infartos anuales e hai cerca de 300 enfermos con cardiopatías. Esos enfermos, lamentablemente, non teñen un servicio de rehabilitación cardíaca e a súa consellería é a responsable de facelo directamente, porque é xestión propia. Moitas gracias, señor Abalde. Si, se remato. Aquí non hai o comodín de Sánchez. Rematou o seu tempo. Moitas gracias. Réplica do Goberno, señor conselleiro. Grazas, presidenta. Señor deputado, os pacientes con cardiopatías das áreas sanitarias da Coruña e Ferrol teñen asistencia sanitaria de calidade garantida. Mire, no caso concreto da área sanitaria de Ferrol, conta con 11 cardiólogos. Ali, o ano pasado, leváronse a cabo máis de 10.000
consultas presenciais de cardioloxía. No ano 2023 creouse unha nova unidade de intermedios e no ano pasado iniciouse un programa de detección de sarcopenia e desnutrición en pacientes hospitalizados por insuficiencia cardíaca. Tamén se puso en marcha o proxecto SCA Visía Actúa. Trátase dun programa que inclúe novas ferramentas intelixentes na historia clínica e permite identificar de maneira rápida aos pacientes que precisan unha intervención para alcanzar obxectivos de prevención secundaria. Funciona como un radar, localiza automáticamente os pacientes que non cumpren os objetivos e avisa ao médico responsable en cada momento. Para os pacientes con insuficiencia cardíaca supuso unha importante mellora a posta en marcha da consulta cardiorrenal este ano. Unha consulta multidisciplinar integrada por un nefrólogo, un cardiólogo e enfermería con formación específica. En canto á área sanitaria da Coruña, desde o 2018 conta con unha sala de rehabilitación cardíaca pediátrica avanzada tras un convenio con a Fundación María José Jove, axudando a nenos e adolescentes con cardiopatías congénitas a mellorar a súa capacidade persoal. Para adultos, cabe resaltar a unidade de manejo integral do paciente con insuficiencia cardíaca, que foi galardonada co premio IES a excelencia operativa na xestión sanitaria. E tamén a súa coordinadora foi premiada polo seu proxecto de digitalización do proceso de transición á alta de insuficiencia cardíaca. A vista está que a cardioloxía na área sanitaria da Coruña está a vanguarda, por moito que vostedes intenten ou traten de decir o contrario. O CHUAC tamén conta con unha unidade de insuficiencia cardíaca avanzada que permite reducir a taxa de ingresos a apenas un 5% e para garantir a continuidade asistencial púxose en marcha a lista de verificación Conecta 72, que permite á enfermería dos centros de saúde contactar cos pacientes nos primeiros 3 días tras alta do hospital. Podría aburrilo con galardóns, novas unidades, protocolos que demostran a innovación constante desas áreas sanitarias. Es máis, o mensaje está claro. As áreas sanitarias da Coruña e de Ferrol están plenamente preparadas para atender as cardiopatías nas mellores condicións. Moitas gracias e máis nada. Moitas gracias. Continuamos coas interpelacións, neste caso de dona Paloma Castro Rei e 3 deputados e deputadas máis do Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia sobre as estratexias previstas polo Goberno galego para a defensa dos sectores produtivos de Galicia ante a nova política arancelaria dos Estados Unidos. Para formular a interpelación ten a palabra a señora Iglesias. Grazas, presidenta. Bos días a todos e a todas. Señora Lorenzana, non me vou andar con rodeos, porque aquí en Galicia pensamos, as socialistas, que Feijóo manda, Rueda obedece e Galicia perde. Así de sinxelo. Seguen a facer oposición a oposición en moitos sectores estratéxicos como é o sector da economía, da industria, e sabe unha cousa, señora conselleira, que gobernan aquí na Xunta. Isto non é un platón de Radio Televisión de Galicia que controlan, como se acaba de amosar, non, que a proposta de directora xeral que representa a la máis dura dese control do medio público. A única vontade, pensamos, no, que destruir, confrontar e calquera iniciativa que ven do goberno de Pedro Sánchez, pois ante a que sexa boa para Galicia, para as empresas, pois rexeítase simplemente porque ven da man do socialismo. Boicotear por razóns partidistas dun PP presidido por un galego que está un pouquiño perdido e que pode sair, dicía onte, non, dese cónclave que se vai celebrar do Congreso Nacional, entrar papa e sair cura de parroquias polas declaracións que facía onte, aí un pouco sibilinas, tanto a señora Ayuso como tamén a señora Aguirre que entra no tableiro, non? Eso sí, ese señor Feijóo dou ordes aos deputados e deputadas galegos e galegas que están no Congreso que votaran non a subida do salario mínimo interprofesional, non o ingreso mínimo vital, non a reforma laboral que beneficiou a moitos galegos e galegas, non o incremento das pensións, non un abono da gratuidade do transporte, non a excepción ibérica, non a senda de estabilidade orzamentaria, non os anticipos a conta de 700 millóns de euros para que viñeran a Galicia neste 2025 e non, señora Lorenzana, o plan de resposta ao relanzamento comercial de 14.000 millóns de euros para beneficiar as empresas
españolas e galegas das políticas arancelarias de Trump, situándose de novo, isto moi preocupante, do lado da extrema dereita de Vox no Congreso dos Diputados. Aquí o PP abraza a Vox no Congreso, mentre noutros países como en Alemania síguenlle facendo cordón sanitario. Evidentemente, este mesmo Vox que onte incluso votou tamén co PP do embargo do armamento a Israel en contra da maioría do Congreso, e tamén o SPP que rexeita e que lle costa rexeitar de maneira decidida o xenocidio que se está cometendo en Israel. Como se explica? Como se explica? É o mesmo partido, señora conselleira, extraña, é o mesmo partido PP de Galicia que o PP que está no Congreso, e presidido por un galego, como digo. Pois como se explica ese non de todas as políticas públicas que benefician aos galegos e as galegas que lle acabo de relatar, que votan non esos diputados e diputadas galegas que están no Congreso, que é o mesmo partido, volvolle reiterar? Pois explícase, señora Lorenzana, pois que hai unha razón sinxela, é que o señor Feijóo segue sen aceptar que non foi presidente porque non quixo. Oposición sen ideas, sen dirección e sen escrúpulos. E a historia repítese agora nesta, mesmo patrón, confrontación, se unha soa medida de calado a longo prazo do Goberno galego da Xunta de Galicia para axudar de forma directa aos sectores máis afectados polas políticas arancelarias do presidente Trump. Nun momento cheo de grandes incertezas, eu pregúntome o que van a facer, señora Lorenzana. Van dicirlle que non ás empresas galegas, que non acepten esos millóns de euros que se poñen en riba da mesa para axudar as empresas galegas, como fan co tema da quita da débeda galega, que non queren aceptar os 4.000 millóns de euros. Seguidismo absoluto do señor Rueda, o seu xefe de filas, que o señor Feijóo. Como sabe, señora conselleira, o Goberno de España propuxo e aprobou un plan de resposta o 8 de maio deste ano, o Real Decreto 4/2025, que pon en riba da mesa 14.000 millóns de euros para axudar os sectores afectados pola política arancelaria de Trump. Un plan serio, ambicioso, urxente e destinado a mitigar esos danos provocados por esa política comercial inxusta do presidente de Estados Unidos e que afecta ao sector agroalimentario, o sector do viño, o conserveiro, o naval, o manufactureiro, entre outros. E a negativa do PP non só é un erro político, unha irresponsabilidade histórica, porque votar en contra deste plan é darlle as costas a Galicia, señora conselleira, e poñerse do lado dos aranceis de Trump e poñerse do lado da extrema dereita. E ese PP en Madrid, que é o mesmo partido, volvo a reiterar, que o PP de Galicia, xustifícase con argumentos de novo partidistas, non pensando no interés xeral dos galegos e as galegas. Por qué? Porque había outras prioridades. E cales eran esas prioridades para votar non o plan de rescate? Por interese dos lobbies, señora conselleira, dos lobbies das nucleares, que entra ahora no tableiro, e os intereses do lobby do oligopolio eléctrico. Así de sinxelo. Oposición sin ideas, sin dirección e sen escrúpulos. E, señora conselleira, nós sí que creemos que hai que actuar aquí. Hai que actuar aquí en Galicia, hai que estar á beira do tecido productivo galego, hai que apoiar as pequenas e medianas empresas que crean riqueza e emprego. Por iso defendemos este Plan Nacional de Resposta ata as últimas consecuencias, porque é de xustiza e porque é de país e bo para os galegos e as galegas. E aquí en Galicia o Goberno galego non actuou, entendémonos, de forma contundente e con anticipación. Vou explicar. Por qué? Porque hai unha ausencia dun plan específico de resposta para os sectores directamente perxudicados, mentres outras comunidades autónomas, que relatarei, si establecen fondos e liñas específicas de subvencións directas aos sectores afectados. Galicia limitouse a unhas declaracións xenéricas, reunirse co sector o 14 de abril de 2025 para facer a foto cos clúster empresariais, por certo, que non tuvieron sindicatos representativos como unións agrarias, co tal realmente non foi unha reunión, digamos, multilateral como tiña que ser. Os sindicatos que lle estorban evidentemente non se convocan, e logo desa reunión anunciou nos medios medidas que xa estaban en marcha, señora conselleira, como é a liña de préstamos do IGAPE, que non saíron, a modificación, polo que vi, non saíron todavía publicadas no DOGA. Non son axudas directas, non dai a aumentar o período de carencia a 4 anos e activar a antena do IGAPE que xa tiña en Miami. Entendo que esa antena xa estaba feita, eran medidas xa postas e xa estaban en riba da mesa. Nada novo, nada específico e nada da axuda de líneas directas. E no luns o Consello da Xunta esta semana volveu a anunciar esas mismas medidas que anunciara o 14 de abril de 2025, fai un mes. Pero no DOGA segue sin salir esa modificación dos préstamos dos avais do IGAPE.
É verdad que están os seus acordes con mesas de traballo que se van constituir e nós aplaudimos esa medida, esperamos que sexan periódica e que se dé conta neste Parlamento desa evolución dos sectores máis afectados polas políticas arancelarias de Trump. Que fixeron outras comunidades autónomas? E nós aquí pensamos que é onde está a diferencia. Voulle dicir, mentres en Galicia se aplicaba a estrategia pois a foto é realmente un pouquiño a política de brazos caídos, outras comunidades actuaron con máis intelixencia, máis responsabilidade, máis proactividade. Cataluña activou unha liña de axudas directas a degas empresas exportadoras afectadas, impulsou campañas de internalización específicas para desviar exportacións cara a Asia e cara a América Latina. Promoveu participación en ferias internacionais cunha política de apoio económico específico ás PEMES. La Rioja, o Goberno autonómico negociou en Madrid medidas compensatorias para o sector do viño e puxo en marcha bonificacións fiscais para sectores prexudicados e articulou un fondo específico de promoción exterior para abrir novos mercados cara a Canadá, Xapón e Corea. Andalucía pois creou unha oficina de análisis de impacto de aranceis, derivou accións concretas, directas de apoio aos sectores do aceite e do viño e desenvolveu un mecanismo de protección tamén para pequenas empresas exportadoras. E Galicia, pois aquí foi unha excepción. E non podemos aceptar que outras comunidades autónomas defendan os seus sectores con valentía, con proactividade, con anticipación, mentres a Xunta, pois, política de brazos caídos. Non podemos tolerar que as empresas que levan o nome de Galicia polo mundo, esa marca de Galicia Calidade, pois se vexan abandonadas pola súa administración máis próxima. Por tanto, eu pregúntome se eximos esas accións concretas e ara que a Xunta active un fondo específico directo aos sectores afectados, lidera a diversificación de mercados internacionais para produtos galegos, impulse campañas de promoción exterior co selo de Galicia Calidade, abra o diálogo multisectorial con todos os sectores afectados, os clúster empresarial, pero tamén todos os sindicatos representativos do sector, e comparecencias trimestrais neste Parlamento para ver a evolución da afectación presente e futura da política arancelaria do presidente estadounidense. Porque, señora conselleira, defender Galicia non é poñer bandeiras ou ir de celebración de festa en festa, que tanto lles gusta a vostedes, senón é gobernar e protexer as súas empresas, os seus produtos e os seus traballadores e traballadoras. Por tanto, pregúntolle, interpélolle, vai reunirse o señor Rueda cos voceiros do grupo da oposición para darlle conta da afectación da política arancelaria de Trump aos sectores produtivos galegos? Vais aprobar un plan específico de axudas directas para os sectores afectados presente e futuro dos aranceis do presidente estadounidense Donald Trump? Moitas grazas. Gracias. Resposta da conselleira de Economía e Industria, doña María Jesús Lorenzana Somoza. Grazas, presidente, e moi bo día, señorías. Señora Iglesias, eu lamento ter que empezar dicíndolle que vostede non é diputada no Congreso dos Diputados, estamos no Parlamento de Galicia, é impresionante a intervención que ten feito. Eu non represento o Partido Popular de España no Congreso dos Diputados, eu son a conselleira de Economía e Industria do Goberno de Alfonso Rueda. É impresionante ter que empezar unha interpelación recordando de isto. Pero sabe que creo que lle pasa? Que como vostede defende e protexe deste xeito tan exacerbado o goberno do Pedro Sánchez aquí en Galicia, cree que todos facemos o mesmo. Canto mellor lle iría a Galicia se collesen identidade propia aos socialistas galegos. Canto mellor lle iría a Galicia se intentasen defender a Galicia e non o señor Pedro Sánchez. Cantos temas sacou aquí que non teñen absolutamente nada que ver sobre a interpelación que vostede fai. Nin un só dato que vou lles dar eu, por suposto,
que vou comparecer as veces que queira para saber a situación de Galicia en relación ao comercio internacional con Estados Unidos. Un análise absolutamente de plano comparando a situación de comunidades como Andalucía, que teñen unha afección moitísimo máis grande que o mercado comercial que ten Galicia con Estados Unidos. Que clase de medidas quere vostede plantexar se nin sequera coñece a situación na que se atopa Galicia? Fala de oligopolio eléctrico, pero vostede cree que me pode dicir a min e ao Goberno da Xunta de Galicia que defendemos o oligopolio eléctrico? Pero vostede cree que pode vir aquí a dicir iso? Non o pode dicir. A cuestión é que o que intenta é defender unha e outra vez o señor Pedro Sánchez, porque vostede non ten política propia do Partido Socialista en Galicia. Eso é exactamente o que pasa. Cal é a confrontación do Goberno da Xunta? A miña confrontación como conselleira de Economía e Industria, o plan de medidas, plan ICEX, que foi debatido con todas as comunidades autónomas por parte do ministro de Economía. Cero. Se hai de outras comunidades autónomas, colla as miñas declaracións. Agradecín a reunión feita no seo do Consello de Internacionalización por parte do ministro Cuerpo. Estou absolutamente coordinada, e agora lle darei conta, co ministro Cuerpo en relación ás medidas que se están adoptando. Vostede está falando dun real decreto que non se debatiu en ningún momento coas comunidades autónomas. Por lo tanto, non me puiden pronunciar, porque non existiu ningún tipo de debate coas comunidades autónomas. Existen dous lanzamentos de medidas. Eu creo que nin o sabe. Ese primeiro real decreto que se fixo o modus Pedro Sánchez, e logo un plan ICEX que se traballou coas comunidades autónomas, respecto do cal lle repito, e pode ver as declaracións de outros conselleiros de Economía de outras comunidades do Partido Popular e as miñas, en ningún momento eu me expresei en contra do plan, todo o contrario. Ben, contexto, para saber que medidas temos que adoptar. Vostede supoño que sabe que as tasas arancelarias iniciais previstas foron moito máis agresivas das que actualmente se están impoñendo sobre os produtos do bloque da Unión Europea. Actualmente temos 3 aranceis que están xa aplicándose, 25%, aceiro, aluminio e automóviles. En concreto, os aranceis ao acero e ao aluminio empezaron a aplicarse o 12 de marzo e os que afectan aos automóviles entraron en vigor en abril. Por lo tanto, temos estes 3 gravámenes e o arancel que lle chaman universal, que prácticamente se impón por Estados Unidos a todas as importacións, con algunhas excepcións, que é un 10%. Porque o arancel específico, ese arancel recíproco ao bloque da Unión e a outros países do 20%, está para nós, para a Unión Europea, suspenso durante 90 días, que é un período que se está aproveitando por parte da Unión para negociar unha solución a este conflito arancelario, cuestión na que coincide o Ministerio de Economía e coincide este Goberno. Temos que intentar a todas luces reducir esta guerra ao mínimo posible e tratar de negociar. Esta é a primeira cuestión na que hai que traballar de xeito coordinado como Unión Europea e como Goberno de España e, por suposto, Galicia apoiar o Goberno de España nesa negociación que ten que facer a través da Unión Europea para reducir na medida do posible ese impacto da guerra comercial. Neste contexto, onde está Galicia? Galicia sabe que está nun momento exportador magnífico. Os datos cos que pechamos o ano 24 amosan o mellor dato da historia, máis de 31.000 millóns de euros, e onde estamos no ano 25? Pois no ano 25 seguimos de momento ben, que é o que temos que seguir vixiando. Son os datos que eu teño que dar aquí. Marzo de 2025, registramos exportacións por valor de 2.746,9 millóns de euros, cifra moi superior aos 2.453 acabados no 24, en concreto un 12% máis de exportacións en interanual. E, a súa vez, o mellor dato en canto a exportacións da comunidade galega neste ano 25. Valor acumulado de xaneiro a marzo de 2025, 7.456,1 millóns, 3,1% máis de variación interanual. No que vai de 2025, polo tanto, mantemos a posición destacada exportadora que tiñamos. Estamos na media que tiñamos, un 8,1% no total das exportacións españolas, moi por riba do noso peso poboacional. En importacións tamén crecimos un 4,8% respecto de marzo do 24, levamos un valor acumulado no 25 de 5.242,2 millóns de euros. Polo tanto, neste momento 2025, Galicia ten un saldo positivo
en materia de exportacións. Un superávit na balanza comercial do sector de comercio exterior en marzo de 25 de 944,6 millóns de euros, co cal temos unha taxa de cobertura agora mesmo de 152,4% e a balanza acumulada de 2025 estamos en 2.213,9 millóns de euros. Contextualizando isto nas relacións comerciais con Estados Unidos. Estados Unidos ocupa un 10º lugar nas exportacións, o mercado fundamental que ten Galicia e a Unión Europea. É dicir, deses 31.000 millóns de euros que eu lle falaba no ano 24 de exportacións, Estados Unidos representa 801 millóns, un 2,58% das nosas exportacións. Este é o peso que hai que ter en conta para ver, en primeiro lugar, o efecto directo, que non é o mesmo que as comunidades que vostede mencionou. Quizáis Madrid é a que máis se pode parecer a Galicia. Dentro do total de exportacións, os sectores máis afectados, para que tamén o coñezan as súas señorías, son as industrias químicas, casi 200 millóns de euros de exportacións, agroalimentación e bio, 135,8 millóns de euros, metal mecánico, 114, 92 o naval e os produtos minerais e automoción, uns 60 millóns non chegan. Exportacións galegas a Estados Unidos en 2025. No mes de marzo subimos respecto do ano pasado 40,6%. En interanual, 52,84 millóns. Acumulado de xaneiro a marzo, a cifra de 161 millóns de euros. Un crecemento das exportacións galegas a Estados Unidos de un 4,7% respecto do mesmo período. Contexto comercial da Unión Europea semellante. Aumentou o superávit no mes de marzo no comercio de bens con Estados Unidos, tanto se o collemos dende o punto de vista de marzo en concreto como do mesmo período. Esta realidade quita que teñamos que estar alerta e que se poden darse, por suposto que hai que estar alerta. Efecto directo, o que menos nos preocupa a nosas empresas, o que máis nos preocupa, efecto indirecto, respecto dos aranceis recíprocos nas importacións e respecto das relacións comerciais coa Unión Europea e como estas poden afectar indirectamente os produtores galegos. Por esta razón, viaxamos a Madrid o pleno que lle dicía do Consello Interterritorial. O 14 de abril reunimos con 26 representantes non para facer unha foto do sector agroalimentario, non teño tempo, pero o poño a súa disposición, 26 asociacións, clústeres de todo tipo. En este encontro anunciamos unhas medidas. En materia de financiamento, por un lado di que son as mesmas e por outro lado que non saíron. Non son as mesmas. Non son as mesmas, son uns préstamos o circulante cunha carencia extraordinaria e cunhas condicións moi blandas. Están citados todos os clústeres o próximo 26 de maio para compartir con eles, como facemos sempre, as bases desta convocatoria e inmediatamente cando fagan as súas alegacións será publicado. A Oficina Económica de Galicia creou unha unidade especializada de atención. Esta unidade especializada de atención está sacando servizos específicos, non é o mesmo, en coordinación coa unidade de Miami, que é a que ten que traballar en Estados Unidos. Levamos feitos xa charlas informativas o 19 de maio co sector agroalimentario, o 20 de maio cos sectores naval, enerxía renovable e metal mecánico. Hoxe se están reunindo coa pedra e materiales de construción. O 22 de maio co sector da biotecnoloxía e das TIC. O 23 de maio cos restantes sectores industriais. Imos adaptar dentro do programa Reacciona outro servicio, un novo servicio de consultoría especializada en internacionalización que preguntaba vostede, para traballar coas empresas que estean máis afectadas unha vez se coñeza o impacto real na súa estrategia de apertura a novos mercados, efectivamente, acompañamento técnico, orientación profesional para avanzar na diversificación xeográfica, que é un dos elementos clave, e na identificación de novas oportunidades nese novo mercado global que vai xurdir. E continuamos mantendo reunións tanto co Ministro de Economía como a nivel de direccións xerais. Co Ministro nos reunimos o día 10 de abril e o 19 de maio, este mesmo luns, e se están celebrando todas as semanas reunións nas que participa o IGAPE, co ICEX e co equipo do Ministerio de Economía, o día 25 de abril, o día 29 de abril, o 6 e 13 de maio e a próxima reunión o 27 de maio. Toda esta labor se está realizando de xeito absolutamente coordinado co Goberno de España e as comunidades. E Galicia, neste sentido, non temos nada que dicir. Se está levando de xeito adecuado co coñecemento que temos agora mesmo. Co cal, estamos de acordo. Hai que estar precavidos nesta situación, por suposto, pero isto exixe unha análise moi profunda, exixe moitísima coordinación co Goberno Nacional e co da Unión Europea e, sobre todo, exixe sensatez e prudencia coa incertidumbre que temos agora mesmo. E o que lle digo é que as medidas que temos tomado e o traballo que estamos facendo parte destas premisas. E imos seguir acompañando as empresas galegas todo o tempo
traballando con elas, falando con elas con estas premisas, coordinación co Goberno da Unión Europea, co Goberno Central e sensatez nas medidas que se vayan adoptando unha vez que coñezamos como queda o escenario internacional, que é moi complicado sabelo ata que o señor Donald Trump decida e negocie con a Unión Europea nestes 90 días cales van a ser os aranceis definitivos. De momento nada máis. Grazas. Grazas, conselleira. Para a quenda de réplica ten a palabra a señora Iglesias. Grazas, presidenta. Señora Lorenzana, canto mellor diría a Galicia se Rueda non fixera seguidismo do xefe de filas que Feijóo. Que eu sepa, no Congreso dos Diputados, os deputados galegos e galegos votaron en contra do Real Decreto Lei 4/2025 que moviliza 14.000 millóns de euros tamén para beneficiar aos sectores afectados en Galicia, señora conselleira. Acaso non é o seu partido? Claro que é conselleira de Economía e Industria, tamén presidenta da Sociedade de Impulsa, tamén presidenta da Sociedade de Recursos de Galicia, é de todo aquí. Moito mellor lle iría a Rueda se non fixera seguidismo de Feijóo, que preferiu estar en Madrid que presidir o Consello da Xunta, nun acto de partido, señora conselleira. O presidente da Xunta de todos os galegos e as galegas. Aplaudo tamén o que fala de cooperación institucional, non, do tema do plan ICES. Bueno, pois aplaudimos esa coordinación, pero volvo a reiterar que votaron en contra o Real Decreto Lei 4/2025. Volvo a reiterar, señora conselleira. Evidentemente, non sei, tamén será culpa de Pedro Sánchez ese voto en contra. Será culpa de Pedro Sánchez tamén? Ou tamén será culpa de Pedro Sánchez que aquí non existe unha política, unha estrategia de transición ecolóxica e transición enerxética no noso país, que temos 80 parques eólicos suspendidos, señora conselleira, e os PIEs todos en stand-by? Bueno, tamén é culpa do Goberno de España que os proxectos industriales ten stand-by, inactivos. Eu supoño, tamén é culpa do Goberno de España o tema de enchufarse do proxecto político abanderado polo señor Rueda, proxecto Altri. Sí, señora consellera, cando as competencias exclusivas de industria son súas. Artículo 32 do Estatuto de Autonomía de Galicia, señora conselleira. Que quere tirar balóns fora? Nótase que non está tranquila con ese proxecto de Altri. É indefendible, señora Lorenzana, que sigan a facer seguidismo do señor Feijóo en Madrid. Intolerable, indefendible. E votar en contra dese plan de rescate, que volvo a reiterar, de 14.000 millóns de euros, e votar en contra das nosas adegas do Ribeiro, da Ribeira Sacra, das Rías Baixas, que poden ver, falaba dos efectos indirectos, poden ver como poden deixar de exportar, poden ver como se pechan as portas nun dos principais mercados exteriores do sector vinícola, señora conselleira, e tamén votar en contra das conserveiras galegas, que son moi líderes europeas no sector, que poden verse obligadas, efecto indirecto, no futuro a renegociar prezos, frear investimentos, paralizar inversións, mentres outras rexións si eran respaldadas polas súas administracións autonómicas, señora conselleira. E votar en contra do sector lácteo, dos produtos agroalimentarios, que poden ver desaparecer oportunidades comerciais no mercado gourmet estadounidense. Señora Lorenzana, non houbo previsión, non houbo proactividade e non houbo anticipación. Dicía nas súas declaracións antes da reunión do 14 de abril que estaba esperando a que iba a facer o Goberno de España con plan de resposta. Que fixo? Que fixeron? Votar en contra dese plan de resposta. É coherencia. É coherencia. Fálame a min de coherencia, señora conselleira. Fálame a min de coherencia. Pois eu penso que non é coherencia. E mentres que fixe a Xunta, pensamos nós, as socialistas de Galicia, nada serio, nada suficiente e nada eficaz. Porque non houbo un plan específico de axudas directas aos sectores afectados. Falaba da modificación dos préstamos do IGAP. Onde están? Onde están esa modificación das bases reguladoras? Reunión do 14 de abril que anunciaba ese período de carencia de 4 anos e condicións máis beneficiosas de 1 millón de euros aos sectores afectados. Onde están esas modificacións das bases? Que volveron a anunciar este luns. E mentres, esta mesma semana mobilizáronse 1.000 millóns de euros dese plan de resposta por créditos ICO, no que hai disponible 5.000 millóns de euros por parte do Goberno de España. Compare, señora conselleira, compare fotos, propaganda, anuncios e medidas efectivas postas xa esta semana por parte do Goberno de España a través do ICO. Señora conselleira, compare. Tampouco se puso en marcha ningunha estrategia de apertura de novos mercados para compensar a caída
presente e futura co mercado. Esa antena de Miami xa estaba, entendo que o mellor especializada, non sei cal é a especialización, estaba xa a antena de Miami do sector de exportación en Miami. Non me diga que non, señora conselleira. Estaba ou non estaba? Estaba ou non estaba? Respóndame esa pregunta. E non se convocaron mesas de diálogo reais con sectores produtivos, certo, e xa dixen que aplaudía o anuncio que se fixo no Consello da Xunta este luns, que vai haber reunións periódicas. Esperemos que sexan periódicas e que, sobre todo, estén todos os sectores afectados. E, como lle decía tamén, pois Unións Agrarias, que representa un sector agroalimentario en Galicia bastante importante, non só os clústeres empresariais, tamén os sindicatos máis representativos, señora conselleira. Vale, son mesas multisectoriais en donde están todos os sectores representados. En definitiva, ante os aranceis de traen, outras comunidades autónomas creemos nós que reaccionaron antes. Creemos nós, e o Goberno de España tamén pechaba un plan de resposta ambicioso e de escudo protector das empresas e os sectores afectados. A Xunta mirou cara a outro lado e non foi proactiva e non se anticipou. É verdad que temos menor impacto que outras comunidades autónomas, en torno a un 2,5% que se facía referencia no sector da exportación dos sectores afectados no informe que se fixo público tras o Consello da Xunta. Como se o impacto, pois non fose con nós, pero claro que pode haber impacto, mellor ahora non directo, pero indirecto, do que falaba vostede, que hai que estar vixiantes. E non é tarde, señora conselleira, para actuar, pero cada día pode ser un mercado máis que se escapa ou un emprego máis que se perde. Moitas grazas, nada máis pola miña parte. Grazas, señora Iglesias. Para a quenda de réplica ten a palabra a conselleira de Economía e Industria, a señora Lorenzana Somoza. Gracias, presidenta. Señora Iglesias, de verdade que esta interpelación é unha mostra palpable da incongruencia constante do Partido Socialista. É moi complicado contestar o salto de cuestións que vostede plantexa desta maneira desordenada, enganchando. Volvo a dicirle, non estamos no Congreso dos Diputados. Da igual o que eu teño dito na primeira intervención. Lle estou dicindo que hai dous normas ou dous plans liderados polo Estado. Un é o Real Decreto, que eu saiba, pero eu non son diputada no Congreso, polo tanto non coñezo a fondo ese Real Decreto, analiza máis cuestións que as meramente de resposta á guerra arancelaria. Entón, eu non teño que vir aquí a dar conta das razóns polas que os deputados, sexan galegos ou non, do Partido Popular no Congreso dos Diputados votaron a favor ou en contra. Eu veño aquí a dar conta da resposta do Goberno da Xunta de Galicia cando somos convocados polo Goberno Central e das medidas que se están dialogando coas comunidades autónomas. Eso é o que eu lle teño que dar conta aquí. A cuestión, como vostede a enfoca aquí, é absolutamente oportunista. É unha maneira de, como non sei que traer ou que preguntar, vou meter un montón de cuestións todas mesturadas, é o que acaba de facer. O escenario mudou varias veces dende que se impuxeron por primeira vez en teoría eses aranceis e parece que vai seguir mudando. Non sabemos que aranceles se van a impoñer nin cando, pero vostede reclama axudas directas. E aínda por riba di, mire, compare o que fixo o ICES, e que o ICES é o que ten que facer. E que os cartos do ICES non son tamén das empresas galegas. Mire, as medidas que saca a Xunta de Galicia son con fondos propios, que saen dos impostos de todos os galegos, que sae do IRPF que paga vostede, que paga a súa comunidade de veciños, por exemplo. E a miña labor é que esos cartos vayan cando se necesitan. Eu agora mesmo, parece ser que vostede sí. Eu non teño coñecemento de quen e como vai resultar afectados polos aranceis. E sabe por qué? Porque aínda non sabemos cales son os aranceis. Non o sabe nin sequera a Unión Europea, pero sabe Patricia Iglesias. Esta é a cuestión. E por esta razón, a señora Iglesias sabe que hai que dar axudas directas aos sectores. Pero que sencillo. Pero que sencillo e que simple falar dende aí, sen ningún tipo de análise. Imos dar axudas directas, porque isto, marca propia do Partido Socialista, vende moitísimo. Axudas. Os préstamos dan igual. Non, os préstamos non dan igual. Os préstamos ao circulante son unha importante apoio para as empresas no contexto actual. E os préstamos, eu non teño por costume aprobalos en falar cos sectores. Por eso,
levou un tempo deseñar as condicións para que vayan precisamente as empresas que o necesitan e antes de sair publicados no DOGA van a estar traballados cos sectores, como fago sempre que traballo con calquera sector respecto dun plan de acompañamento. E falarei cos sectores porque son os que coñecen as empresas. Din vostede que eu non quero sindicatos, pero que está dicindo? Pero que está dicindo? Respeto enormemente a labor dos sindicatos e os sindicatos son chamados cando ten que estar o diálogo social. Estamos falando de outro tipo de reunións. É mestura. No medio vai deixando caer. Eu respeto enormemente os sindicatos e o diálogo social. Pero esta cuestión a mí non me pode informar nin en comisións obreras ni UGT de cal é a afección a cada un dos sectores empresariais. Porque está costando moito os clústeres e as asociacións empresariais coñecer empresa por empresa, porque en cada sector, dependendo da empresa, xa no do sector, hai unha afección distinta. E se non, pregúntelle o seu goberno socialista en Madrid, que sabe perfectamente que hai unha serie de empresas en España, empresas xa nos sectores, que son as que están directamente afectadas e cos que estamos intentando traballar. Pero que fácil é dicir dende aí axudas directas. Axudas directas e con isto se facemos a demagoxia de sempre. De sempre. Sempre é o mesmo. Vostede plantexa que quere que plantexemos un plan para coordinarnos co seu grupo ou cos grupos da oposición, en concreto co grupo minoritario do Partido Socialista. É dicir, vostede pretende coordinar sobre o que coordina o ministro Cuerpo, porque todas as medidas que se están adoptando por Galicia están incluídas no plan ICES, como as das restantes comunidades. Nesa mesa, nese pleno de internacionalización, dentro da Conferencia Sectorial de Economía, todos os conselleiros levamos as medidas e o plan ICES contempla as nosas medidas, pero vostede quere coordinar sobre o ministro de Economía. Chega a eso, sí. Hombre, plantexa por que o goberno non nos sentamos con grupos da oposición para coordinar un plan, con todos os datos que vexo que ten, que son moitísimos. Ten vostede unha análise profunda da situación e sabe vostede xa cales son os efectos indirectos que se van producir. Antes sequera de que saiba o señor Trump e a señora von der Leyen como vai quedar a situación, xa o sabe a señora Iglesias. Impresionante, impresionante. Mire, se de algo sabemos os gobernos populares é de respeto institucional. Cousa que non sei se lle soa. E, dende logo, moi lonxe de facer o ridículo que fixo o señor Besteiro, o ridículo absoluto que fixo o señor Besteiro en canto saiu a noticia dos aranceis. Agardamos ver como se asentaba a noticia. Agardamos, efectivamente, escoitar o Ministerio, que parece que lle molesta que agardásemos escoitar o Ministerio. Eu non son do non polo non. Non porque o ministro Cuerpo sexa socialista vou dicir non, eu non vou escoitar. É que o ministro Cuerpo está facendo as cousas ben. E, polo tanto, estamos sendo coordinados polo ministro Cuerpo, que ten que ser coordinado pola Unión Europea. Pero parece que isto a vostede lle molesta. Entón, como isto non o pode sacar, saca os votos dos diputados galegos no Congreso. Claro, porque non pode dicir outra cousa. Así é exactamente como funcionan vostedes. Mire, nada máis empezar a legislatura, tanto o señor Rueda como eu reiteradamente ofrecemos un pacto pola industria e pola enerxía. E que fixeron vostedes? Nada. Solamente fala dos pleitos dos eólicos. Cada vez que ven aquí recorda os pleitos dos eólicos. O volveu facer agora mesmo. Pero mire, tamén é certo que é mellor que non tivesen aceptado, porque o mellor ata o apagón era culpa nosa. Porque do apagón non falan. Por iso lle digo que este é un tema oportunista. Cales son as causas de apagón? Hai unha comisión independente que dirixe unha ministra. Con toda esta desfachatez, unha ministra socialista saeu dicindo que se creaba unha comisión independente presidida por ela mesma. Que diría vostede se eu creo unha comisión independente sobre un tema da miña competencia e digo, a presido eu? Isto é o que está pasando co apagón, pero co apagón non imos preguntar, non lle imos dar resposta. Comunidades autónomas non sabemos nada. Ciudadanía non sabe nada. Isto sí está afectando ás empresas e afecta xa. E solamente ten que mirar para as últimas declaracións de Alcoa. Miren, señorías, de verdade, fala do Real Decreto, máis de 150 reales decretos leis por parte do goberno de Sánchez, un debate de política xeral e 3 orzamentos xerais. Calquera goberno democrático dimitiría, calquera goberno democrático con escrúpulos, pero claro, este non é o caso de Pedro Sánchez. Leccións de ofrecemento de diálogo, leccións democráticas ao Partido Popular, ningunha, nada máis. Moitas gracias.
Interpelación de doña Rosana Pérez Fernández do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego sobre a política do Goberno galego en materia de investigación do medio mariño e a eventual creación dunha comisión que coordine o traballo dos diferentes centros de estudio nesta materia. Para formular a interpelación ten a palabra a señora Pérez Fernández. Grazas, señor presidente, señorías, moi bo día a todas e a todos. Señor Villares, bo día. Señor conselleiro, vostede sabía que a ría de Arousa é a ría máis estudada do mundo? A verdade, se o sabía, e se é así, que é a máis estudada do mundo, disimúlanno vostedes moi ben, porque o BNG leva anos solicitándolle á Consellería de Mar que leve a cabo estudos para sabermos cais son as causas da brutal perda de produtividade das rías galegas e nomeadamente da ría de Arousa. Pero fíxese, o sector do mar no seu conxunto, as mariscadoras, os mariñeiros, as confrarías, os armadores, os mexilloeiros, os rañeiros, os polveiros, os percebeiros e ata, señor conselleiro, a Confederación de Empresarios de Galiza tampouco o deben saber. Digo que non saben que a ría de Arousa é a máis estudada do mundo porque, de feito, levan anos, tantos como a nós ou máis, solicitando tamén estudos e investigacións sobre a situación das rías galegas e, en particular, sobre a situación da ría de Arousa. Señor conselleiro, vostede sabía que calquera pode estudar os datos de baleirado dos encoros, pode estudar as baixadas de salinidade e pode estudar se iso ten incidencia? De feito, estudáronse no 2023, ano, como todo o mundo lembrará, de choivas intensas e mortalidade de marisco tamén intensa. Nós sabemos que os datos de baleirado dos encoros se poden estudar. E mesmo que o baleirado inflúe na baixada de salinidade. E o sector tamén o sabe. O sector tamén o sabe. E mesmo, tanto no sector como o BNG, levamos tamén décadas solicitándolle á súa consellería, xa que se nega a elaborar un protocolo de limpeza de baleirado dos encoros, que faga estudos para ver a incidencia que teñen os baleirados dos encoros sobre a mortaldade masiva de bivalvos. Por certo, falando de mortaldades masivas, vostede sabía, señor conselleiro, que en Galiza se investigan episodios de mortaldade anormal en cultivos e bancos naturais das principais especies comerciais? Sabía? Bueno, o sector do mar non ten coñecemento, nós tampouco. Vostede, señor conselleiro, tiña idea de que a Xunta de Galiza ven tomando medidas das variáveis ambientais para ter un mellor coñecemento da franxa costeira, nada máis e nada menos que dende hai 30 anos. É dicir, ven medindo distintas variáveis dende hai 30 anos. Nós supoñíamos que existían datos. Pero, bueno, ten que recoñecer, señor conselleiro, que parece un pouco raro que se existe ese histórico de datos, o Grupo Parlamentario do Partido Popular leve anos tamén rexeitando iniciativas do BNG para que se leven a cabo investigacións das que partir para recuperar as rías galegas. Señor conselleiro, se vostede non tivera ou non ten coñecemento de todo isto que lle acabo de decir, realmente sería moi grave. Porque vostede é o máximo responsável de pesca, da política pesqueira deste país. Agora ben, señor conselleiro, se vostede e o goberno ao que pertence ten coñecemento de todo isto, de todos os estudos e datos que existen sobre as rías, e non actúa, é aínda moito peor, porque estaría faltando conscientemente ao seu deber.
que non é, señor conselleiro, outro máis que o fomento do sector do mar e a mellora do litoral e dos recursos pesqueiros. E, señor conselleiro, que unha autoridade falte conscientemente ao seu deber politicamente é unha irresponsabilidade. Pero xurídicamente ten outro nome e pode chegar incluso a ser delito. Todas estas afirmacións que lle citei, señor conselleiro, non as fixo o Bloque Nacionalista Galego. Fixoas unha técnica, os técnicos que para vostedes, para o Partido Popular, sempre piden respeto para eles, unha técnica directora dun centro de investigación que depende directamente da súa consellería. Nunha comparecencia que nin siquiera pideu o BNG, nunha comparecencia a petición propia neste Parlamento hai pouco máis dun mes. Entón, señor conselleiro, a pregunta é: ratifica vostede toda a información que proporcionou a directora do Intecmar aquí neste Parlamento o pasado 1 de abril? E a seguinte pregunta, señor conselleiro, é: se ratifica a información que ela deu aquí, se todo o que ela dixo é certo, por que, tendo todos eses datos, todos eses estudos, todas esas investigacións, non está a consellería, non está vostede como conselleiro actuando? Esa é a pregunta fundamental que lle facemos hoxe. Por que se ocultan eses estudos? Porque parece ser que existen. E o máis importante, por que a consellería non lle está a dar utilidade e tomando as decisións políticas para poñelos ao servizo da recuperación das rías e do sector pesqueiro e marisqueiro galego? Nós non estamos dicindo que non haxa que seguir investigando. Nós non estamos dicindo que os estudos que existen sexan suficientes. Pero si existen medicións de variables ambientais dende hai máis de 30 anos, si existe dende hai máis de 15 o Observatorio Costeiro, que ten unha rede de estacións oceanográficas que miden a temperatura, a salinidade, o pH e outras variáveis da columna de auga, si existe na Ría de Arousa 2 estacións de seguimento en continuo e que no caso da estación de Cortegada, na desembocadura do río Ulla, rexistra datos de temperatura e de salinidade a diferentes profundidades dende o ano 2007, por que non están actuando? Por que, señor conselleiro, estes recursos e estes estudos non se están poñendo ao servizo da recuperación das rías e do potenciamento do sector do mar? Por que toda esa investigación que aparentemente existe e moita máis que aínda ten que haber e que se ten que desenvolver non está levando parellas decisións políticas e actuacións orzamentarias dende a Consellería do Mar? A que están dedicando, señor conselleiro, os cartos que se deberían destinar a máis investigación e a actuar segundo as pautas que establecen ou que establezan esas investigacións? Sí, señor conselleiro, preguntámoslle onde van os cartos, porque non é entendível, nin é xustificável baixo ningún concepto que adiquen vostedes a mesma cantidade neste exercicio 2025, por exemplo, a mesma cantidade a investigación que a que adican a, leolle textualmente o nome da partida, feiras e eventos nos que se participa. Non é xustificável. Non ten explicación ningunha, ou a mellor para vostedes sí, según o seu modelo, evidentemente. Non ten explicación ningunha que adiquen 20,3 millóns de euros a promocionar produtos que xa case non temos, que cada vez producimos menos, e non lle vou dar datos porque os coñece vostede de sobra, moitos produtos que temos que importar, ou que adiquen, tampouco é entendível, ou que adiquen, por exemplo,
4,6 millóns de euros este ano 2025 a acudir 4,6 millóns de euros a acudir a unha feira de turismo gastronómico e no mesmo ano 2025 4,6 a unha feira e 2,7, un pouco máis da mitade, a investigación para a recuperación e conservación das zonas productivas. É absolutamente injustificável. Nós creemos, señor conselleiro, que hai que coordinar todo ese coñecemento que xa existe e toda esa investigación que parece que xa ten a Consellería do Mar. A que existe, e insisto, toda a que ten aínda que existir. Creemos, señor conselleiro, que hai que poñela en común a que teñan os distintos centros de investigación da Consellería, a que teñan as universidades, mesmo o coñecemento do propio sector, que hai que poñela en común e, sobre todo, que todo ese coñecemento sobre a perda de produtividade das rías creemos que hai que aplicalo e creemos que ten que traducirse en desenvolver as actuacións que permitan recuperar as rías. Remate, por favor. Remato, presidente. Porque vostede, señor conselleiro, sabe mellor que a nós que o que está en xogo é moito. Entón, fíxenlle unha serie de preguntas que agardo que nos resposte. Mais nada e moitas gracias. Gracias. Resposta do conselleiro do Mar, don Alfonso Villares Bermúdez. Moi bons días, señor presidente, señorías, señora Pérez. Sempre que podo fago destacar o papel dos nosos centros de investigación como pilares científicos do noso sector marítimo pesqueiro. E, ademais, eu creo que é de recibo facelo, porque hoxe non poderíamos entender a nosa realidade, nin tampouco poder divisar o noso futuro sin o traballo que realizan os centros de técnicos vinculados a esta Consellería do Mar. E, ademais, cos que de resto de técnicos ben sexan do Estado, ben sexan das universidades cos que tamén colaboramos. Un traballo que, ademais, seguir máis longe está a permitirnos a recuperar a plena capacidade das nosas rías ante episodios acaecidos os últimos anos, estudiando os factores de caída de produción e a influencia tamén do cambio climático en canto ao comportamento das correntes marinas ou na temperatura dos mares. Unha liña de investigación que ten un papel fundamental á hora de afrontar os desafíos en este eido, que se traballa desde a Consellería do Mar para coordinar esforzos na adaptación do sector a fin de, por un lado, rexenerar máis bancos, ben sexa a corto e medio plazo, ou tamén xerar novas zonas de traballo, tamén procurar especies que sexan máis resilientes e tamén diversificar a produción, mellorando, como non, a comercialización final. Unhos centros de investigación que hoxe ademais sitúan a Galicia a vanguardia da investigación marina e da sustentabilidade, xa que a innovación no ámbito marino é unha peza angular no avance cara a unha maior fortaleza do noso sector e en Galicia poseemos, como non, os mellores centros e os mellores técnicos. Por lo tanto, a nosa filosofía, e tampouco vou a descubrir nada, é establecer alianza cos centros científicos de referencia en ciencias marinas. E é por iso que tampouco quero perder a ocasión de poñer en valor a actividade que estamos a desenvolver en este apartado con un único e gran obxectivo, que é garantizar que as nosas xentes do mar poidan seguir a vivir con dignidade da súa actividade. Ese é o fundamento máis importante de todo. Garantizar que as nosas xentes do mar poidan seguir a vivir con dignidade da súa actividade. Está claro que precisamos de máis e mellores ferramentas de traballo colaborativo e sempre ao servicio do sector.